Pois imos falar de amor, ou polo menos de xeitos de tentar buscar o amor, porque se esta parella se coñeceu nunha aplicación, entendemos que tiveron unha cita, unha primeira cita máis tranquila que a seguinte muller en Tinder. Quedou cun home que decidiu, na primeira cita, atracar un banco. Para que non se aburra. Ai, sí. Eso é moi importante para sorprendela, para que non se aburra. Incluso a obrigou a conducir na fuxida. A ver que vos parece como primeira cita e non sei cal sería a vosa primeira cita ideal. A mí me gustaría saber cal foi a segunda. Esa se foi a primeira, como sería a segunda? Foi no calabozo. No calabozo, directo. Manolo, ¿tú cómo ves esto? Que na primeira cita, ¿cómo vas a ter a tua unha cita cita? e digas, vamos roubar un banco a ver de que estás feita. Bueno, por unha parte non é mala idea. Que todo mundo necesitamos algo de cartos. E algo traeremos, digo eu. Ainda que sea a calderilla. A ver, ela non sabía que ian atracar un banco e, de feito, por iso, digamos que safou, non? Da pena que lle puxeron. Sí. Unha vez que entenderon... Sí, dice. A policía, unha vez que entendeu dice. toda a circunstancia que o rodeaba, pois ela quedou libre. Tú que farías nunha primeira cita, Manolo? Ti que ti estás buscando amor, non? En principio. Eu comprar un can. Como? Comprar un can. Na primeira cita, Ira. Sí, na primeira Pero cita. en vez de comprar, podes adoptalo. Mira, si queres sorprender a túa parella Bueno, nesa cuidado. primeira cita, dime, perdón, Pois querías interrumpir. temos criadores de canas que tamén están defendendo un pouco de que se pode Sí, pero por outra adoptar banda, traen cans tamén a Tú adoptar. sabes... Claro, vale. No, a miña pretensión non é incomodar a ninguén, non teño ninguna intención de incomodar a nadie, non asín eu pa eso. Simplemente digo que hai moitos cans que necesitan fogar e a veces o esnovismo nos dá por comprar un can de pedigrí non sei que, cando o cariño, como é eterno, inmortal e imperecedero de todos os animales, vai che dar o mesmo cariño un can se o rescatas incluso máis que se o compras por pedigrí, porque o can non é tonto. Claro. Sabe perfectamente que o rescatas dun... Dito isto, daslle non un vos chama a fogar. atención que Manolo dos Contos nunha primeira cita decidira que o mellor Adoptar un era can. coller un can. Claro, Sí, e aí sorprendes a túa parede. Este home, pero algo ten. Pero sabes por qué? Que? Porque eu antes, cando era xoven, cando ibas a querer unha bolsa, tiñas que ir ás festas atrás delas por antras canas ou por antro millo. Pero escapaban para outro millo. Sí, porque eu era como o pulpo. Ui, se as leiras do millo falaran... Escapaban dele, non? Escapaban dele e metíanse no millo. Eu xe tiño ali un veciño, que moi guapo non era tampouco, e bolsas non as tiña. Pero comprou un can e dixo, teño as así todos os días. Por que? Está pronto sale co can, ai que porro Bueno, máis mono. xente que mostra interés. Ai que perro máis mono. Lija o can e Marcel. Os dous. E como se llama el perro? Ai, se llama Tintín. E tú, ai, la mía es una perra. ¿Y de qué raza es? No lo sé. Es de raza canina, es un hijo de perra. Un hijo de perra, claro. Bueno, pues eso sería... Esa sería a súa primeira cita. A lareteira do día, ímola saudar. Moi boa tarde, Marta. Buenas tardes. Cal sería a túa primeira cita ideal? A miña primeira cita ideal? Pois non o sei, porque non me gustaría ter Por ninguna lo menos que cita. pague a cena, non? Ai, tú que... no. Por lo menos que pague a cena. E se te levan roubar un banco na primeira cita? No. Xa miraría ben o tipo como sería. Eu teño un secreto. O meu secreto é que leo a mirada da xente. Ostras. Uau, esa é boa, É boa, E sei se é verdadeiro, se é falso, se é bueno, se é malo. Que verán as nosas miradas, non sei se facer a pregunta. O sea, Eso é verdad. ti alguén diche algo e ti pola mirada sabes se o que está dicindo é verdade ou mentira. Sí. Que fuerte. Toma. Sí. Eu enamorei, a miña muller enamorouse de min, ou eu enamoreime de miña muller polos ollos que tiña a miña muller. Eu tan pronto lle mirei por os ollos, xa caín aos seus pés rendidos. Sí? Estás falando en serio? É certo, en serio, Sí. Churuso por Pero a mí me interesa máis por que se enamorou ela de ti. Era enamorouse de min porque ao mellor non tería outro. Por descarte. Como se pode faltar ao respeto a dúas persoas no mismo? No, eso enamorouse. Enamorouse, pero enamoríme eu dela polos ollos que Os ollos, tiña. non? Tiña os ollos azules moi bonitos. Pero ela pasáballe como que tamén sabía se dicías verdade ou mentira só con mirarte, non? Sí. Mandoume para a casa moitas veces, pero non me fun. Cosas de Manolo dos Contos. Ben. Foi verdad. Sí, non decimos que fose Pero canta mentira. ben todo. Preguntámoslo, Sí, non, Toñito. Que? É verdad o que di Manolo. Pero que rolle todo o que me está dicindo. Estou mirando para os ollos e digo, este home, estou mirando para os ollos, este home non pode mentir. No, a mirada é moi importante.
Perdón. Miña sogra sempre dicía, tes cara de pillo, e non se engañaba nada. Na mirada é difícil mentir, non? Porque as palabras é fácil. Sí, é difícil mentir e a mirada ten moitísima forza. É unha cousa curiosa, xente ao mellor que vais á mirada, pensas que é porque oculta algo, igual é por timidez, porque a veces unha mirada, un contacto dunha mirada, me mete moito respeto. Sí. E hai xente, eu conocín así xente, bueno, pues, estes chamáns, estes homes así tan elevados, que eu conocín a un nunha selva aí cerca de Ecuador, que non miraba a xente, eu dábame desconfianza, este como non mira, e díxome, no, porque non quer facerche daño. Claro, porque teñen unha vida interior tan profunda que non queren intimidarche ca mirada. Entón, por respeto, non che miran así. Fíjate que curioso. Curioso tamén o que imos ver agora, dende logo que curioso, Toñito, pero isto vai por ti.